Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Condes de Albarei triunfou na casa. A cooperativa cambadesa fíxose coa medalla de ouro na 37ª edición da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Bueno, moitísimas gracias, noraboa por triplicado. E por triplicado porque son tantas as familias que hoxe nos Salnés se van a sentir recoñecidas que isto é como na lotería, é un premio repartido. Segundo o panel de expertos que cataron as 60 referencias participantes, o seu é o mellor albariño Rías Baixas da colleita do 2025. Que no berce do albariño, donde están os mellores viños Rías Baixas, donde se traballa fenomenal sempre, que te distingan co primeiro, segundo, terceiro premio, vai ser sempre unha honra, non? Para nós, pois evidentemente a responsabilidade de continuar traballando por facer as cousas ben e porque todas o recoñecemento a todas as familias e traballadores que hai detrás, eu creo que é o máis importante, a todas as persoas que nos antes que a nos fixeron o esforzo para que isto sexa o que hoxe. E, bueno, creo que o que nos corresponde é esa responsabilidade de seguir para diante facendo as cousas ben. Tamén en Cambados quedou a medalla de prata. Foi para a de Galagar de Costa, que xa o ano pasado levara o bronce. Seguir traballando, ilusión e un reconocemento ben facer, sin máis. Moi contentos, ao final é un sacrificio todo ano, vender, traballar as uvas. É moi complicado e estar entre os tres primeiros pois é super importante. Pois seguimos sendo unha bodega familiar, unha bodega que estamos en Castrelo e os nosos viñedos están mirando ao mar. Creo que un das partes máis premiadas da nosa adega é esa, a parte do terruño, ao lado do mar. Producimos en torno a unhas 80.000 botellas ao ano, deste viño en concreto pois en torno a unhas 50, 60 e bueno, esa é un pouco a filosofía, seguir traballando e facer bons viños, respetando o paisaxe e perseverancia, intentar tirar, hai anos bons, anos malos, hai décadas boas, décadas malas,
facendo as cousas ben, consíguense logros e non tirar a toalla. Ao final, isto son batallas a ganar a longo tempo e... O terceiro premio marchou para a subzona do Rosal. Foi pro Albariño da adega Terras Gauda, que xa no 2014 conseguira unha medalla de ouro con este mesmo viño. Unha adega grande con unha superficie de viñedo importante ou unha adega pequena con unha produción pequena e con un viñedo pequeno pode facelo moi ben, como para que os catadores, que son xente moi seria, sexa capaz de valorar todo o que estamos facendo, os grandes e os pequenos, pola denominación de orixe Rías Baixas. Sí, mira, eu teño a sorte de haber probado infinidade de viños de Albariño de fora de aquí. Viños uruguayos, argentinos, norteamericanos, australianos, de todo tipo. E sinceramente debo decir que, e non é paixón da nosa terra, debo decir que, aínda que hai moi bons viños, ningún deles é capaz de representar o que é a nosa terra. O que é a nosa terra, o facer dos nosos viticultores, o facer dos nosos enólogos. E sinceramente non atopas un viño cas mesmas características e ca mesma cualidade como ten o Albariño noso de Rías Baixas, do Salnés, do Rosal, do Condado, de Soutomaior, de onde sea. Dende o Consello Regulador destacaron a gran calidade das elaboracións que participaron na edición deste ano da cita. Seu presidente Isidoro Serantes felicitou os gañadores, poñendo en valor o traballo de toda a ADO. Todos sabemos que ao chegar a final, pois aí son décimas, ou son, bueno, moi pouca diferencia, e, bueno, aí hai que catar 70 viños, os cuales pasan 12 á final, pero, bueno, hai que volvelos a catar e volvelos outra vez a elegir. Entonces, pois, bueno, non se lle poden dar os premios aos 12, pero, bueno, repito, que as marcas que levaron o premio son moi ben recibidas. Serantes destacou tamén o papel promocional desta festa do Albariño de Cambados. Ademais do seu impacto mediático, o presidente da ADO explicou que aproveitaron a presenza do embaixador chinés en España para recoller o seu nomeamento como cabaleiro nomeado polo capítulo Serenísimo para manter varias reunións por intereses comerciais. O embaixador chino trouxe aquí moita xente de fora. Bueno, pois tivemos varias reunións estes días co embajador chino para poder empezar ali e por lo menos ter unha influencia nese país. Satisfeito tamén o alcalde de Cambados, Samuel Lago, non agochou o seu orgullo porque ouro e prata queden na vila. É unha alegría doble. Por un lado, que os dous primeiros premios sean de Cambados, pois para o alcalde de Cambados obviamente é unha gran alegría. Pero ademais que o primeiro premio fose para unha cooperativa, me alegra moito tamén porque non é un premio para unha persoa, para un empresario ou para unha familia, senón que é un premio para case 500 familias. En canto ao desenvolvemento da festa, Lago destacou que transcorreu sen incidentes durante a fin de semana, a pesares dos milleiros de persoas que se desprazaron ata a vila para gozar desta 74ª festa do Albariño de Cambados. E iso é o que queremos, non? Que en torno ao mundo do viño e co marco incomparable do noso Cambados, isto se convirta nun lugar de felicidade, de reencontro. Ao xantar asistiron máis de 400 persoas, ademais de representantes do sector vitivinícola e do mundo da política, estiveron presentes outros actores da cultura, de entidades sociais e do eido empresarial da comarca. Xa desde o ano 2008, 2009, 2010, eu cheguei a un pueblo bastante remoto en Colorado, en Estados Unidos, en un pueblo que non era de máis de 3 ou 4 mil personas e que había solo un restaurante na rúa principal, tiñan 3 tipos de albariño ali. Así que isto xa non é solo noso, é do mundo inteiro, é o único que che podo decir. Cambados, a capital do Albariño, o sector productivo, o enoturismo, que cada vez está máis de moda, leva anos de moda, é fundamental. A exaltación do albariño, destas variedades, é tremendamente importante para un sector como o vitivinícola na nosa comarca. Hai que seguir apostando por facer as cousas ben, cada vez mellor, e vinculalo ao mundo turístico, ao sector productivo. Os premios serviron un ano máis para pechar o xantar oficial co que se pon broche de ouro á festa do Albariño.
Antes do xantar e da entrega de premios, a outra gran cita da xornada na festa do Albariño de Cambados foi a celebración do acto do capítulo serenísimo. Dende o patio de armas do Pazo de Fefiñáns, a confraría enogastronómica nomeou as novas donas e cabaleiros que pasan a formar parte desta orde con medio século de vida. Sempre defendín o Albariño, son fillo e neto de viticultores, creo que un recurso económico moi importante na comarca, e se cabe a partir de hoxe pois é unha responsabilidade, como dicía, porque o esforzo ten que ser doble para que todos xuntos pois que poidamos coidar o sector e que este sector pois siga adiante. Para mí es un gran honor asistir a la primera vez a la fiesta de Albariño y siendo el embajador para vino Albariño, garantizar mayor acceso de vino blanco y además los demás productos típicos de locales al mercado de China. Del Albariño es algo que nos hace estar muy orgullosos, porque cada vez que se prueba el Albariño yo que muchas veces lo he llevado a China y bueno, es que causa sensación, ¿no? Es un vinazo. Un compromiso total, un orgullo, en Galicia Calidad, por supuesto. Bueno, pues es un orgullo, la verdad, que representar uno de nuestros valores más importantes en Galicia, que es el vino, ¿no? El vino de Rías Baixas, el Albariño. Y bueno, a mí me encanta el vino albariño y por supuesto, por todos lados del mundo donde voy, el vino blanco más conocido del mundo en donde esté siempre es el Albariño e é un orgullo. Ademais do nomeamento das novas donas e cabaleiros, no marco deste acto tamén se entregaron as outras distincións, follas de prata aos xóvenes albariñenses e os albariñenses de honra. Quiero felicitar a los nuevos cabaleiros y donas de Albariño que dentro de un momento van siendo nombrados, así como a los albariñenses de honra, xóvenes albariñenses y follas de prata. Sois los nuevos embajadores de Albariño, Rías Baixas, y una pieza fundamental de este capítulo serenísimo. O acto serviu tamén para facer balance da saúde do sector vitivinícola das Rías Baixas. O presidente do Consello Regulador, Isidoro Serantes, recoñeceu que non están a ser tempos fáciles en xeral. Mucho se ha hablado este año en nuestro país de los aranceles, de las guerras, de la presión económica, de los costes familiares y empresariales. Es lo referente al sector del vino. Se ha hablado de la bajada de consumo. Permítanme que les lea la siguiente cita de un erudito chino. La calma en medio de la quietud no es verdadera calma. Mantenerse tranquilo en medio de la turbulencia, esa es la verdadera calma. Tranquilidad y calma. Es lo que quiero decirles a las bodegas viticultores de la denominación de origen Rías Baixas. No debemos tomar decisiones precipitadas. Tenemos que confiar en el trabajo hecho y seguir haciendo lo mejor que sabemos. Elaborar los mejores vinos del mundo y venderlos. Un contexto complicado que non é alleo a Rías Baixas, a pesares de que a DO resiste e continúa ampliando as súas vendas a nivel mundial. Hace unos días, en una entrevista en un periódico local, me preguntaban por la fórmula para mantener el buen posicionamiento y las ventas. Yo le respondía que realmente no hay fórmula. Los vinos de Rías Baixas no son ajenos a la difícil situación que vive el sector del mundo del vino. Pero sí hay factores que nos han ayudado a resistir, quizás algo mejor que otros. Factores como tener el producto reconocido, valorado, sobre todo contar con el trabajo constante de las bodegas y viticultores durante muchos años. En definitiva, aquí no hay secretos, sino mucho trabajo a las espaldas. Así as cousas, o sector mira xa cara a finais do 2027 para a súa reconstrución. De la máxima prudencia creo ver la luz al final del túnel. Quizás a partir de 2027, porque también creo que la historia es repetitiva y que llegarán tiempos mejores. Pero hasta ese momento sigamos trabajando con ilusión, dedicación, sigamos cuidando nuestros viñedos, sigamos elaborando con mimo nuestros vinos de Rías Baixas y sigamos manteniéndonos unidos, porque juntos somos mejores e máis fuertes. Este ano o acto do capítulo estivo dirixido polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda exerceu de gran mestre en funcións ante a ausencia de Alberto Núñez Feijóo.
estamos donde estamos, é o que nos queda por percorrer. As alegrías que todavía podemos ter e imos telas. Os retos, as ameazas e os problemas que tamén os hai. Estamos en momentos especialmente complicados, pero superaremos. Houbo momentos máis difíciles para a DEO, houbo momentos máis difíciles para todo o que representa este mundo e se foron superados e foron unha oportunidade para seguir crecendo. Por lo tanto, eu agradezo a todo o mundo do viño, no Salnés e no resto de Galicia. Desde os viticultores, os adegueiros, os hosteleiros, toda a industria que xira ao redor do viño, o enoturismo, que nos ten que dar enormes alegrías, e agradezo a todo o mundo o seu esforzo e a súa implicación. Rueda tamén puxo en valor a Festa do Albariño como unha oportunidade para promocionar o viño e Galicia. Galicia necesita cousas das que presumir, e as temos. E a xente que cada vez máis exixente, cada vez máis selectiva, agradece e aposta por aquilo que cree que vale a pena. E creo sinceramente que os viños, a nosa maneira de facelos, todo o que os rodea, merece a pena e cada vez máis. Por tanto, isto é unha boa ocasión para celebralo, para sentirnos orgullosos e para decir que dende aquí, dende o corazón do Salnés, un ano máis, festexamos todo o que temos. No acto estiveron tamén presentes medio cento de confrarías enogastronómicas que estiveron en Cambados para participar do capítulo e da Festa do Albariño. O seu desfile previo ao acto dende o Auditorio da Xuventude encheu de cor e música as rúas do centro da vila. A programación dos actos do capítulo contemplou tamén o irmandamento entre confrarías enogastronómicas. A cita foi o sábado pola tarde con dúas entidades cordobesas, a denominación de orixe Montilla Moriles e a denominación de orixe protexida Xamón Ibérico Los Pedroches, que se irmandaron co capítulo Serenísimo. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Coincidindo cun dos fenómenos astronómicos máis esperados do ano, o próximo 12 de agosto o miradoiro de Adegas Martín Kodak será o escenario dunha experiencia única para desfrutar coa marca Alma Atlántica de eclipse solar dende unha contorna privilexiada con vistas á Ría da Arousa. A proposta nace para contemplar a eclipse dunha forma diferente, convertendo este acontecemento nunha experiencia para compartir. Os asistentes serán recibidos cunha copa de Alma Atlántica, o produto de dende Adega que mellor representa o espírito fresco, desenfadado e atlántico do verán. Ademais, disporán tamén de lentes homologadas para observar a eclipse con total seguridade e recibirán unha bolsa cun tentempe para desfrutar da tarde mentres o ceo cambia sobre a ría. O miradoiro transformarase así nun punto de encontro onde brindar, mirar o ceo e vivir un momento único nun ambiente relaxado co Atlántico como pano de fondo. Pensada tamén para desfrutar en familia, a experiencia estará aberta aos menores de idade que poderán acceder gratuitamente ao recinto e recibirán as súas propias lentes homologadas para contemplar a eclipse. A entrada para adultos terá un prezo de 20 euros e xa están disponibles en tiquetrona.com. As prazas son limitadas e poderán reservarse ata completar capacidade. De forma paralela, a terraza de Adegas Martín Kodak acollerá unha edición especial das Tardes do Atlántico, unha sesión gastronómica inspirada na eclipse que reunirá a proposta culinaria de Bacelo e os viños de Martín Kodak. Deste xeito, toda a Adega converterase nun espazo onde natureza, gastronomía, viño e paisaxe daránse a man a través de dúas propostas diferentes e complementarias. Estas entradas saíron hoxe á venda en tiquetrona.com. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.
Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. 10 bodegas participarán na terceira edición do Boviño Fest, que se desenvolverá entre o 6 e o 9 de agosto en varios escenarios do Barbanza. A primeira xornada terá lugar en Rianxo da Man da Adega Cazapitas, cunha ruta enoliteraria, degustación gastronómica e cata comentada. O venres a programación trasladarase á bodega Entre os Ríos da Pobra. A xornada central será o sábado no Pazo de Goiáns e o programa pechará o domingo cunha xornada aberta ao público. O sábado vamos a dedicar a mañán a que ás 12:30 na que Juanjo Figueroa dará unha clase magistral da importancia das adegas e os enclaves no territorio, hacia onde vamos, hacia onde queremos ir e cal é a súa función. E cando remate eso, que é gratuito, só hai que inscribirse nun mail, no mail que temos na páxina, que é info@pousada.eu, está aí xa a información toda, e a partir de aí empezamos ca cata musical, que será en enclaves distintos. Solemos utilizar o peirao, as escaleiras, dependendo como é a climatoloxía. E a cata poética á tarde. A cata poética traemos a María Lado, que é unha das poetisas, para mí, máis grandes que hai en Galicia. E aúna humor e poesía. E entón vamos a facer o mismo xogo, 4 viños e 4 poemas. Despois deso tendremos a actuación de Carlos Blanco, aquí no Pazo tamén, e antes, durante e despois da actuación de Carlos Blanco dispondremos tamén dun túnel do viño de todos os viños participantes. A Deputación da Coruña colabora dende o seu inicio con esta cita enolóxica que encaixa a perfección no modelo turístico promovido pola entidade provincial, poñendo en valor os recursos propios do territorio e ofrecendo ao visitante experiencias ao redor da identidade, a paisaxe e o produto local. Este evento encaixa perfectamente dentro do que tratamos de facer na Deputación Provincial da Coruña na área de promoción económica e turismo, de falar de territorio, de falar de cultura, ademais aquí falase con mayúsculas, non só se fala de cultura do viño, que xa é moi importante, senón que se fala do resto da cultura con mayúscula. Aquí vai haber música, vai haber experiencias, vai haber humor, vai haber un montón de eventos que ao final contan o que somos, o que queremos ser tamén no futuro e sobre todo o que trata de traer a unha sociedade, a propia, a nosa que vive aquí, a un evento dunha calidade excepcional, pero tamén trata de traer un turismo de calidade que busca algo diferente, que non busca simplemente usar o territorio, sino que busca ter unha experiencia e coñecer o territorio. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50,
Olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.